Pato, diría que Pato. Entre Pato y Vieites, pero bueno, diría que Pato, muy presumido. Pato. No me quiero mojar, además, que luego cuando quedamos para tomar café, si ahora digo a alguien que es más tacaño, no sé, no me quiero mojar en este. Yo. Bueno, pois eu creo que o máis familiar ahora mesmo é Vieites, coa súa recén estrenada paternidade. É o máis familiar, xa agora xa non ven tanto con nós, xa, bueno, dedícase máis a súa muller, ao seu fillo. Pois Germán. Creo que aí non hai ninguna dúbida, é Josu. Josu. Diría que Pato tamén, é así bastante enfermo do fútbol. Eu tamén me considero bastante enfermo, pero diría que Pato, sí. Yo, pero voy a decir yo otra vez. Dios, llevo 500 partidos al fin de semana. Hostia, pero voy a decir Luis. Bueno, creo que eso xa en función tamén da idade, non? Os máis xóvenes, Presas, Isma, esta xente así, bueno, que ten 20 anos, pois son os máis, o que máis se dedican tempo, non? A eso. Man, cago en Dios, esto hay que tenerlo preparado de casa, que es algo complicado, Voy a decir... Mar juega videojuegos. No sé mucho de jugar videojuegos, la Argentina, pero... Marquitos. Fran. Tanto Fran como Pato, sempre que chegamos a adestrar, eles xa abriron Miraflores. Pablo Corzo. Eso deixo yo para Isma e para Presas. Son os dous que sempre temos que esperar por eles. Tanto para viaxar, sempre pasa algo, algún problema, ou non encontran onde aparcar ou algo. Pablo Corzo. No contaba que me preguntaras eso. Corzo é un bailarín. Pablo Corzo. Frodo é bastante tímido, sobre todo así, se non o coñeces ben, eu con Frodo comparto moitas cousas, non, pero sí que é bastante tímido, sí. Carral. Germán, sin lugar a dudas, Germán non lle gusta perder a nada, aparte leva os enfados bastante mal. Cando non saben ben as cousas, Pato. Pois diría que Rubén Arce. A verdad que foi unha fixaxe, aparte de deportivamente falando, grandísimo xogador, pero aparte como persona pois é unha alegría velo no vestuario, non? Sempre está contento, sempre está facendo bromas, sempre está, bueno, non para quieto. Entón, bueno, sí, diría que Rubén, sí. Josu. Sin pensarlo, por encima. Joder. Esto córtalo, non sei.